O luns na Casa da Xuventude de Chantada haberá regueifa. Pinto de Herbón e Josiño da Teixeira estarán ás 6:30 da tarde para chegar as súas cantigas cargadas de tradición e improvisación. A regueifa é un canto improvisado entre dúas ou máis persoas que seguen un mesmo cantar ou son durante o tempo que dura unha disputa sobre calquera tema. Cada regueifeiro canta unha estrofa de 4 versos octosílabos nos que riman os pares e quedan libres os impares. Formalmente coincide coa copla popular. Pode verse certo parecido coa tenzón medieval, na que tamén había unha disputa entre dous trovadores, pero a regueifa ten un carácter máis popular. Nas regueifas adoita haber unha boa dose de humor ou retranca. A controversia entre os regueifeiros pode durar horas e gaña o que canta a última copla. Trátase dun xénero musical da cultura galega e son poucos os regueifeiros en activo, entre eles Pinto de Herbón e Josiño da Teixeira, que estarán o luns en Chantada nunha iniciativa máis que trata de manter vivo este xeito de cultura. Vaise toda combinada, Josiño, creo que hai, mas non te metas con ela, creo que aquel é o pai. Non me meto con nadie, eu non che falo de envidia, ai se miro pa esta silla, aquí está toda a familia.